Iniciamos a sesión ordinaria do Pleno da Corporación Municipal convocada para hoxe, mércores 14 de novembro de 2018. Primeiro punto da orde do día, aprobación da acta anterior. Ten a palabra o portavoz da Agrupación de Electores de Vocation. Ben, boa tarde. Nós non temos ningunha alegación que facer á acta anterior. Damos por aprobada entonces a acta da sesión anterior. Segundo punto da orde do día, modificación do inventario de camiños municipais. O Pleno da Corporación, en sesión que tivo lugar o día 14 de febreiro de 2017, acordou aprobar definitivamente o inventario de camiños municipais de acordo cos seguintes datos. A rede de camiños do Concello de Boqueixón ten unha longitude total de 468,5 km. A rede de camiños municipais de primeira orde conta cunha longitude total de 43,4 km. A longitude total das vías de segunda orde ascende a 44 km. A longitude total das vías de terceira orde ascende a 88,4 km. E a longitude total das vías de cuarta orde ascende a 292 km. Bueno, claro, se vou deixar de ler tantos datos. Posteriormente, don dona Susana Silva María Remoredo, 25 de 4 de 2018, don Luís Peón Cernadas e dona María José Beiró Acebro, o 16 de maio de 2018, don Javier Penas Esperante, o 4 de outubro de 2018, e dona María del Carmen Casal Suárez, o 29 de outubro de 2018, presentan escritos solicitando a retirada do inventario de camiños os existentes nas parcelas das súas respectivas propiedades. Con data 24 de outubro de 2018, o técnico auxiliar do urbanismo informa. Con relación á solicitude presentada por Susana María Silva Reboredo, comprobado o plano auxiliar de concentración parcelaria de Oral Pousada Sucira Bendaña, con Boqueixón Toure na Coruña, con relación á situación da finca de reemplazo número 940, non existe ningún trazado de camiño público sobre a dita finca. Non consta no Concello ningún expediente de expropiación referido ao dito camiño, polo que se pode determinar que o camiño identificado no inventario municipal de camiños públicos co número 1367 trátase dun acceso privado da finca 940, porque procede retirar como camiño público do inventario municipal de camiños a totalidade do camiño identificado co número 1367. Con relación á solicitude presentada por don José Luís Peón Cernadas e María José Beiró Acebro, comprobado o plano auxiliar da concentración parcelaria de Castrar 2, en relación á situación das fincas de reemplazo número 370 e 369, non existe ningún trazado de camiño público entre as dúas fincas. Non consta no Concello ningún expediente de expropiación referido ao dito camiño, polo que pódese determinar que parte do camiño identificado no inventario municipal de camiños públicos co número 1150 trátase dun camiño privado de acceso privado da finca número 369, polo que procede retirar como camiño público do inventario municipal de camiños do Concello parcialmente 70 por 3 metros que transcorren entre as parcelas números 370 e 369, como parte do camiño identificado co número 1150. Con relación á solicitude presentada por Javier Penas Esperante, comprobado o plano xeral da concentración parcelaria de Oral Pousada Sucira Bendaña, con relación á situación da finca de reemplazo número 886, non existe ningún trazado de camiño público sobre a dita finca. No Concello non consta ningún expediente de expropiación referido ao dito camiño, polo que pódese determinar que o camiño identificado no inventario municipal de camiños públicos co número 10.884 trátase dun acceso privado da finca 886, polo que procede a retirar como camiño público do inventario municipal de camiños a totalidade do camiño identificado co número 10.884. Con relación á solicitude presentada por dona María del Carmen Casal Suárez, comprobado o plano xeral da concentración parcelaria de Lamas Vigo e o título de propiedade original da dita parcela número 244, determínase que non existe ningún trazado de camiño que cruce a finca del este a oeste tal como se determina no plano xeral de catastro, no Plan Xeral de Ordenación Municipal e no Inventario de Camiños Municipais Camiño 1128. Non consta no Concello ningún expediente de expropiación referido ao dito camiño, polo que pódese determinar que parte do camiño identificado no Inventario Municipal co número 1128
Trátase dun acceso privativo da finca número 244 que cruza desde o linde leste ao linde oeste da mesma parcela. Procede a retirar como camiño público do inventario municipal de camiños parcialmente 152 por 4 metros que transcorren entre o linde leste e o linde oeste da parcela 244 de parte do camiño número 1128 do inventario. Tal como se establece no artigo 34 do Regulamento de Bens das Entidades Locais, corresponde ao Pleno da Corporación Municipal a aprobación do inventario, así como a súa ratificación e comprobación. A vista do cal, propoño ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Propoño ao órgano competente a aprobación do seguinte acordo. Retirar do inventario municipal de camiños públicos a totalidade do camiño identificado co número 1367 e identificado no inventario da seguinte forma: número 1367 de Pousada, de terceira orde, material rego, ancho 3 metros, longitude 83,70 metros e que está valorado en 1.619,50 euros. Segundo, retirar do inventario municipal de camiños públicos parcialmente 7 por 3 metros que transcorren entre as parcelas 370 e 369, parte do camiño identificado co número 1150 e identificado no inventario da seguinte forma: número de orde 1150, parroquia Gastrar, orde, terceira, material rego, 3 metros de ancho e longitude 189,6 metros. Valoración do camiño era entre 1.668,70 euros. O resto do camiño que permanece como público queda identificado no inventario da seguinte forma: número de orde 1150, parroquia Gastrar, terceira orde, de material rego, 3 metros de ancho e longitude 119,60 metros. Valoración 2.314,20. Terceiro, retirar do inventario municipal de camiños públicos a totalidade do camiño identificado co número 10.884, identificado no inventario da seguinte forma: número de orde 10.884, parroquia Pousada, terceira orde, material rego, 3 metros de ancho, longitude 83,70 metros e valoración 1.619,50 euros. Cuarto, retirar do inventario municipal de camiños públicos parcialmente 152 por 4 metros que transcorren entre o linde leste e o linde oeste da parcela 244 de parte do camiño número 1128, identificado no inventario da seguinte forma: número de orde 1128, parroquia Lamas, orde terceira, material rego, 4 metros de ancho e longitude 276,20 metros, valoración 7.127,20 euros. O resto do camiño que permanece como público queda identificado no inventario da seguinte forma: número de orde 1128, parroquia Lamas, terceira orde, material rego, 4 metros de ancho e longitude 126,20 metros, valoración 3.256,53 euros. Quinto, publicar este acordo no boletín oficial da provincia e na página web municipal durante 30 días e considerado definitivo no caso de que non se presenten reclamacións. Creo que se adjuntou a todos toda a documentación que por parte neste caso dos reclamantes sobre os camiños, sobre eses camiños que reclaman a súa titularidade. Entón creo que máis ou menos se justifica o cambio os erros que se produxeron cando se aprobou o inventario municipal de camiños, incluindo esos camiños como públicos. Ten a palabra o señor Caraval. Ben, nos vamos a dar apoio a estes cambios. Ahora sí, non? Vamos a dar apoio aos cambios no inventario, aínda que temos que decir que a fiabilidade do catastro, igual que a do inventario, deixa moito que desexar, tanto un como a outro, non? O que sí que queríamos era facer unha proposta cando se fagan estes cambios, que é darlle de trámite de audiencia antes de vir ao pleno aos propietarios colindantes, porque moitas veces, ainda que non aparezcan camiños no catastro ou nos planos da concentración, eses camiños son de tempo inmemoriais públicos. Entonces, quen máis o conocen son a xente que ten as propiedades aí. Entonces non costaría moito mirar de quen son as propiedades colindantes a eses camiños, aparte de quen fai a reclamación, e mandarlle por si teñen algo que alegar.
sabémolo tamén, e simplemente con mandarlo xa sabemos que o recibiron, porque está moi ben o boletín oficial da provincia ou da página web, pero non o miramos ninguén. Se chega unha carta a casa, pois mírala, non? E evitámonos problemas como puido ser o de Ponteledesma. Iso ainda podería se facer agora, unha vez que se aproba en pleno, podese notificar aos colindantes, neste caso de todos estes camiños, tal, tampouco non deben ser moitos, polos que estuve vendo, se non son demasiados, se podría facer agora antes, mentre tamén, aparte, hai que publicar no boletín, pero se podría notificar directamente aos... Aparte, o Concello ten os PICs, non é moito saber de quen é a propiedade dos colindantes, e poucos poden ser, no camiño é así, que estean informados tamén tanto do de que... Gastrar como no de Lamas, por no de... na de... son poquinhos propietarios os que están afectados por este colindante, vamos, me refiero. Entón, si poderemos notificar así a todos para que sepan o que se aprobou, e se teñen algún tipo de delegación. O portavoz do Grupo Popular. Votamos a favor da modificación alimentaria de economía municipal. Sí. Terceiro punto da orde do día, información da alcaldía. Estes caras son estes ou todos? Esta é a relación de decretos todos. Creo que vamos, realmente creo que xa se vos mandou a relación, e os últimos que se aprobaron agora, creo que non iban nesa relación, pois tamén se vos mandou xa en papel todas estas resolucións dos últimos días. Entón, agora, cuarto punto, que serían rogos e preguntas. Un segundo que tiña aquí apuntado. Ben, unha das cuestións que quixera por sobre a mesa, a vista das resolucións da alcaldía, vexo que hai dúas xeracións de crédito, xa é algo que levo fixándome de antes, e as xeracións de crédito están moi ben especificadas onde van a ir os gastos, pero non se di a partida de ingresos que vai a incrementar. O sea, se é unha transferencia corrente ou de capital, é dicir, se é unha 750, se ven da Xunta sería unha 750-80, e se ven da Diputación, xa me pesco. Sí, pero nunca ven o dos ingresos, non sei se obligatorio non debe ser, pero que nos puxeran de cal é a partida que se ingresa, o sea, que sube polo ingreso, porque as de gastos si veñen todas sempre moi ben especificadas, pero de ingreso hai que supoñelas. Non é difícil, porque se para un investimento está claro onde ven por os 7, claro. Sí, pero entre as transferencias de capital e as correntes, entre distinguir esas dúas non é sempre tan directo. Tal e como se fai, sí, porque hai moitas veces que o investimento é daquela maneira. Digo, por eso, por saber o... O é investimento ou é gasto corriente, eso... Se ven para personal, é capítulo 1, é corriente. Capítulo 4 de ingresos. Sí, claro, por eso de corrientes. Si é para obras, está claro. Gastos por os 6, claro. Non, digo, si se pode poñer nas xeracións, igual que se pon o dos gastos que tal, tamén se podía poñer o da... É unha cuestión, non sei se se pode facer, se non. O sea, poñer na xeración a partida que se incrementa, si é da entrada. Sempre cando non este previsto xa dentro das funcións, claro. Bueno, entendo o que quere decir e xa miraremos ese tema logo. Ben, despois nas resolucións vimos que o Concello está tramitando dúas multas da Garda Civil e gustaríanos saber onde a ubicación das multas, porque me sorprendeu tanto a de estacionamento en línea amarela
Digo para saber un pouco por onde respira a Garda Civil. Por interés personal, xa. Na línea amarela foi ali onde aquela rotonda na casa de Pascual. Na rotonda, línea... Sabes que ali onde vira o autobús que ven do xusto colexio, na rotonda. hai aquela rotonda que está todos ali fai falta sitio bastante para autobús para girar, entonces o autobús chamou a Guardia Civil porque os coches aparcan ali todo o día, algún coche aparca ali todo o día aparcado nesa zona amarilla, entonces pero non me fixara que aquilo era amarelo. Aparte repintou sobre todo, entonces por eso se puxeron esa multa aí, porque vou chamar unha Guardia Civil porque non daba xirado o autobús escolar. E outra foi por un aparcamento en zona de minusválidos. Sí, pero na zona de minusválidos no Concello non temos tantas zonas de non, pero minusválidos. en Estedo hai ali unha frente á farmacia. Na farmacia, sí. As minusválidos son 2 puntos, Non. Que nós non metieron en minas realidade de puntos. Pois aquí a nós ven a multa de tráfico e non pon nada de puntos. Pois non, nós temos que guiarnos polo fin da... Mas eran as 7 da mañá, que nos poñen eles, se grave, se leve, se con... Vale, eran en vías principais, non? E que me extrañou, dicen, a ver se vamos deixar o... Non, eran vías así, realmente foi en vías non torno da vía da carretera. Nosotros fomos anterior que se tramitou, que foi por un saltarse un stop e non pararse a requerimento dos guardias. Esta foi ali no cruce do Pico. E máis mandaron os guardias fixeron no tal, pero no tipo largouse. Foi unha matrícula e pois identificou, vamos. Eu era nas 7 da mañá para ir na freira para con o IPP, cando ali estaba nele detrás e máis en vecindario. Antes de entrar a traballar, eu tiña unha agora. Non, pero eu mirei ben e non. Que aparte, asemo cando ve que hai poñer puntos e se pon os pelos porque vamos, o que non lle gusta nada ter que andar no trámite de sacarlle puntos á xente. Non é por non sacarlle puntos, é por o trámite que hai que facer informático, que dá bastante complicado. E mira, volve non, a mí solamente era multa, sanción económica. E outra das preguntas que quixera saber era cando se vai facer o proceso selectivo dos traballadores de servizos do Concello e se existe algún problema para facelo, porque está nos presupostos deste ano, estamos acabando o ano. Non sei, vamos a ver, está previsto que haxa unha contratación, unha proba de acceso a postos laborales fixos. De momento non se decidiu esperar, non é unha época boa para poñerse a fazer unha oposición para creemos neste momento. É mellor esperar para maio, non? Non, despois. Vale. Os que entren, que decidan se convocan ou siguen coa xente que haxa ou como queiran facer. Ben, e a última xa que ten que ver coas resolucións é preguntar por que se fai unha interinidade cunha contratación directa sen facer un proceso selectivo. Ainda que sexa unha interinidade, eu supoño que sería mellor facer un proceso selectivo e non decirlle tipo aquí. De que estamos volvendo ás épocas pre-Pokémon e é peligroso. Este último caso, polo que está dicindo, realmente foi por necesidades do servicio, que hacía falta a incorporación inmediata dunha persona que acaba o contrato, entonces decidiuse decirle a esta persona incorporala como auxiliar administrativo para o departamento de administración xeral, porque aparte nesos días chegounos a notificación da Seguridade Social por a traballadora que fixo un ano de baixa o 19 de outubro, que en principio iba a seguir por unha tamaña unha prórroga de 6 meses máis de baixa, entón con fecha 1 de novembro pasaba a cobrar directamente a súa baixa da Seguridade Social. Nós teremos que seguir cotizando. Entón, realmente, a vista é que se levamos un ano unha persona de menos nas oficinas,
pois aí facía falta unha persona, pois falou como esta traballadora acababa o seu contrato, pois e partirnos que serviría para ocupar temporalmente esta plaza mentre non se poida haber que decidir si neste caso Chara Caraval se vai a incorporar ou non se vai a incorporar definitivamente ao seu posto de traballo. Me leva un ano, si dun día da noite para a mañan ocurreseme de que a necesito, a mí non me parece justificación. Estamos cargando os principios de mérito, capacidade e igualdade. Calquera plaza do Concello debese sacar a convocatoria. Si tardan 10 ou 15 días, pois se pode facer un proceso selectivo nun tempo razoablemente corto, pois non me parece justificación. O contrato de orixe fixos, o sea, esa persona... Sí, no de orixe xo sei, sí, pero ahora... Méritos, foi como unha prórroga, se se quere pensar así, do seu contrato. Tampouco é por indefinido. Non, xo sei, é unha itineridade. 6 ou pode ser, bueno, eso non entendo moi ben, pero pode ser que o INS incluso lle den alta antes, non? O INS despois. Pero o INS estando de baixa, cando se cumpre un ano de baixa, pasa ao INS. Entonces o INS o que lle pode dar son 3. Pode dar alta, pode dar unha prórroga de 6 meses, ou ben pode dar unha incapacidade. Sí, pero dirille de 6 meses, pero nestes 6 meses non lle fan máis probas e ao mellor ao mes se dicen está usted para traballar, vaya a traballar. Si dan a prórroga... Eso é o que me entendía, e bueno, por non vai a ser como dentro de un mes, xa se nos incorpora traballador. Teóricamente, se lle dá unha prórroga por 6 meses, é que pensan darlle alta despois. E non lle fan máis análisis, o sea... Poden adiantarlle algunha proba, poden intentar facer algunha proba ou iso, pero bueno, normalmente cando intentan dar unha prórroga a alguén é porque pensan que se vai a recuperar de algo, porque senón terían que darlle unha incapacidade ou ben darlle alta. Ten que seguir no médico de familia con certos... Non, agora quen se encarga da baixa son EUINS. A partir do ano, sí. E despois quen ten que controlala fundamentalmente son os especialistas agora. Os especialistas hospitalarios, non é o médico de familia. Antes era o médico de familia hasta o ano, digamos, porque ten que ir polos partes de confirmación das baixas, pero agora, aparte de que o controla o médico de familia... No escrito que nos deu do INS creo que nos pon de todas formas, non o trouxemos, queda pendiente do que o seu propio médico de familia, o sea, que ten que seguir facendo as inspeccións e que poda ser a de alta incorporarse antes. Pero quen ten que dar a alta despois do ano son os do INS, non é o médico de familia. Sí, pero que pode dala de alta. O sea, non é... Bueno, xa mirarei mañán, porque eu nunca me atrevo a decir nada con seguridade absoluta, pero creo que no propio escrito que nos deu do INS que pode. 6 meses, 180 días, exactamente, creo que ten. Se lle dá unha prórroga INS, o que non ten lógica é que lle dé alta o médico de familia. Pero que antes poden dar de alta antes dos 6 meses. Sí, claro, se recupera pode dar alta. Pois alguén ten que examinala. Pero é o INS. É dicir, se dá a prórroga INS, é o INS quen lle dá alta. Sí, pero pode dar de alta antes dos 180 días. Sí. Claro, pois eso. Sí. Exacto. Pero bueno, a miña preocupación son os procesos selectivos de quen entra aquí non a cousa que xa me parece rascar moito as prórrogas dos contratos, por exemplo, do CIN ou do outro, xa me parece rascar en exceso a legislación laboral. E entonces creo que toda a xente deste Concello ten que ter as mesmas oportunidades, por iso que non me parece normal que se contrate a alguén directamente, sea para 15 días ou sea para 3 minutos, é igual. Fixo-se contrato de interinidade precisamente por esta causa, non é por outra, aparte porque sabíase que traballaba máis ou menos, que desempeñaba o seu posto de traballo ben, é por axilizar, porque nos faz que uxía para o servicio de administración xeral ter un auxiliar administrativo. Para non ter que andar, como xa houbera pasado unhas probas de acceso, non era para ese posto, era para outro posto de traballo, pois por eso se decidiu que continuase. Correcto. Non me convence a resposta, pero correcto.
volvemos a preguntar sobre o local do Grupo Municipal de Veciños no Concello, que estamos a 6 meses de finalizar a presente legislatura e a pesar das nosas reiteradas demandas dun local para o noso grupo, aínda non se nos concedeu. Volvemos a preguntar, vai ser posible telo antes de que finalice a actual legislatura ou tamén esperamos a despois de maio? Vai conxunto cos traballadores. Bueno, xa que estamos en tono gracioso, pois si, vai que esperar a despois de maio. No, tono gracioso xa non é, claro, tono gracioso xa non é, xa casi causa gracia, sí, a verdade que causa gracia que faga 4 anos que o estamos pedindo e que ainda non se nos dera, a verdade que sí, non, ainda non vai ser hoxe, non? Non. E motivos? Ningún. No, motivos. Non hai espacio físico ahora mesmo no Concello para dispoñer de locales para ningún grupo político, ni sea do goberno, sea da oposición. Dixésenos que se nos iba a conceder non sei onde, despois non sei onde, e ainda non hai sitio. Ofreceuse vos algún local, o sea, un sitio de reunión, calquer local social. Pero claro, evidentemente non é o local social, non é o Concello. Non, claro. Con local social en Lamas non nos interesa. Claro, non que teñamos nada en contra dos de Lamas, pero... Bueno, pois é mellor facer o posible por telo, aínda que non sexa para nós, que nós ao mellor xa non estamos aquí, para o grupo que veña, non? Pero nós queríamos lle deixar xa feito. Siguiente, bueno, entón. Se intentará. Non nos enredamos. Sobre o acto de irmanamento entre os concellos de Boqueixón e Quiroga, referímonos ao escrito que presentaran os amigos da Ponte Ledesma, donde se solicitaba un acto de irmanamento entre ambos concellos para levar a cabo diversas accións conxuntas. Creo que se nos dixera que sí, que se iba a facer algo ao respecto, que se iba a falar co Concello de Quiroga. Fixose algo, non? Pensase facer? Houve primeiros contactos entre a nivel de cultura para tratar de organizar algún tipo un encontro, pero de momento tampouco non tiveron moita resposta da la de Quiroga. Pero algo fixos, preguntouse, por lo menos. Sí. Podes insistir. Vale. Evidentemente. Sobre a noticia publicada pola Voz de Galicia o 19 de outubro de 2018 referente ao xeriátrico de Codeso, que decía nos titulares: juzgan a la dirección dunha residencia de Boqueixón por atar a 2 usuarias. Falase de presuntos delitos de trato denigrante. Bueno, preguntamos porque no pleno do 2 de marzo o noso grupo xa fixo unha pregunta respecto a isto, de algúns comentarios que escoitáramos por aí. Por parte do señor alcalde dixósenos que non sabía nada e que non se podía entrar a inspeccionar salvo que se producira algunha queixa. O señor San Juan engadeu que el nunca veu nin oeu nada sobre maltratos. Ahora sí que vemos que as críticas que nos chegaron ao noso grupo parece ser que sí que tiñan algo de certo. Ante este feito tomouse algunha medida, vaise tomar, o Concello sabe algo destos feitos, se volven a suceder, que se fai, como están os nosos maiores no xeriátrico. Porque, a ver, supoño que aínda que sea privado, supoño que algunha información sí que se poderá pedir por parte do Concello ante estes feitos que se deron. A ver, unha pregunta. A información que vos chegou a vos de parte de que vos facilitaba a información, eu tamén fago a consulta a xente, a usuarios, non usuarios, familiares dos usuarios desa, están máis contentos que, están moi contentos co servicio. Entón, realmente, habrá que ver tamén outra cousa é inspeccionar o servicio. Aí realmente o Concello non ten moita potestade de inspeccionar. Bueno, pero escoitame unha cosa. Se agora parece ser que sí que houve unha denuncia que se está investigando, que se investigou e tal, algo de verdade debe de haber. Ou non, eu non o sei, eu non teño a nadie. Si saleu a xuicio, ou supónse que o xuez investigarían algo que pasou aí. Algo ten que haber. Se é máis grave, claro, se é máis grave ou menos grave, pero algo tivo que haber.
Home, supoño que non, se temos un xeriátrico no noso concello, Pero, sí que nos interesará que funcione correctamente, que non estemos na prensa por estes feitos, En non? que anos se produxeron esos feitos? No 16, creo que Anteriores, foi, non? todos anteriores. No suicio viña antes. Bueno, Son as tres directoras anteriores que hubo. Debe ser xa 2012, 13, 14 ou vamos hasta o 16, debe ser eses anos. Creo que era o 15 ou 10. A primeira foi o 15 e despois mandaron á Fiscalía. Non, primeiro veio a Fiscalía, despois viñeron os fiscales e despois mandaron ao xuiz. Creo que poñía así a noticia, non recordo ben. Pero cazaron os dous, claro. de visitas, que non foi exactamente. unha coincidencia, foi polo que poñía a noticia, xusto, exactamente. Nós temos a noticia da prensa. E preocúpanos porque dentro desa residencia hai xente que está empadronada neste concello tamén. Non, e familiares de moita xente do concello. De moito ou de da igual, aínda que sea solo dunha persoa. A ver, nós sí que temos unha preocupación polo tema. Podemos facerlle tanto unha visita allí que nos den as respostas ao que podamos preguntar, ou se tamén acudir ao personal no xulgado como parte. No, pero mellor ir de vez en cando por ali e darse unha volta a preguntar, non digo entrometernos na vida da residencia, pero digo en serio, Non sei hasta que punto te podes meter nunha residencia privada, porque non é do concello ni é nada. Non é do concello. En calquera sitio onde se estea cometendo un delito, porque este é un delito, están pedindo 3 anos de cárcel para 2 traballadoras, non é unha coña. Non é unha risa, non é unha coña. A vos non vos asusta un pouco. A min sí. A mí non me asustará porque eu sei os pés e as comas de todo o que pasou. Entón, tampouco non son quen para dicilo. A nos gustaríamos... O que pon o periódico, sí, que estuveron amarrados, bueno. Tamén meu pai tuvo no hospital e tuvo amarrado. Vale, xa sabemos. Sí, xa sabemos que en certas circunstancias... Non, eso non nos metemos. Xa sabemos que en certas circunstancias, pero a Fiscalía, se non o ve así, entonces algo hai aí. Aí polo que ponía o periódico, foi unha emergencia todo dos médicos. Sí, polo periódico era que se chama... Foi a directora e a enfermeira. Sí, está, telo aí. Teño tamén. Eu fui polo periódico. Bueno, as directoras e a enfermeira. Enfermeiro ou a médico, non sei. Que esta última que sai, que está, non ten nada que ver noso. Foron as dúas anteriores que houve. Entonces, se eu mandou un médico a tala, pois habrá que a tala. Eu non sei, eu non entendo iso. Bueno, pero aquí. Cando fixemos a pregunta en marzo, casi... Sí, exacta, eso non. Sí. Eu tiña a información que tiña, o que me dixera. Eu sabía o que había, pero hasta certo punto do que pon o periódico non é como pon o periódico tampouco tanto, Home, pon que hai que están... El actual director a Fiscalía que lle pide 3 anos de cárcel a cada un. A Fiscalía sí que pide, pero non se vai quedar en 3 anos de cárcel. Bueno, home, pero se pide a Fiscalía 3 anos... pagar unha multa. Pero se pide 3 anos de cárcel é grave o asunto, con independencia do que quede despois. Se exponen junto a la médica del centro, María Asunción Yeguas, a 3 años de cárcel por 2 presuntos delitos de trato degradante. Aquí non pon que tiñan que estar atados, se teñen que estar, por haber inmovilizado en sus camas a 2 usuarias de las instalaciones, que gestiona la Fundación San Rosendo. La Fiscalía además solicita que las usuarias sean indemnizadas con 3.000 euros cada una, aunque los 2 han fallecido ya. Diz que non tiñan que estar atados, pero estaban atados. Foi por estar atados, non foi por outra cousa. Xa, pero estou dicindo, claro, se a Fiscalía lles pide 3 anos de cárcel e 3.000 euros de indemnización por estar atados, sería porque non deberían de estar, digo eu. Os hechos se remontan al 2016. Un magistrado e un forense comprobaron en unha visita al centro que unha mujer estaba encamada e atada, pese a non estar agitada. Eu que pon. En unha posterior inspección de la Fiscalía Compostelana se detectó el otro caso. Claro, se te chegas á residencia, ves unha persona que sí que ten que estar atada, Si, se eu chegas a xa non te metes. Quen mandou o médico, ti que dis? Eu teño que calar, porque non entendo disso. Ora, se un señor de arriba e dixe non debe estar atada, pois non debe estar atada. E mellor que estuvera suave, pero non me meto neses casos, non me quero... As acusadas, evidentemente, han rechazado los cargos y han explicado que no ordenaban la sujeción de las usuarias para evitar prestarles atención, sino por su propia seguridad.
A ver, a nos preocúpanos porque aquí interveu a Fiscalía, non porque o dixo, non porque cheguei eu ali e dixen, ui, estas señoras non teñen que estar atadas. Hombre, evidentemente eu non son nadie para decir se teñen que estar atadas ou non, hombre. Eu desde logo que non son nadie para decilo. Bueno, a nos preocúpanos. Ni tampouco estamos pedindo que vaya o alcalde ali a presentar, nin nadie desta mesa. Pero existirán algúns... Non se van dar información. No, pero existirán algúns procedementos para que poidamos usar, porque é preocupante o tema. Procuraremos entonces darlle que a nosa traballadora social se poida personar ali a ver se ten unha forma de interesarse de como está funcionando e tratar de que se eses casos siguen, ou supoñemos que xa non seguirán, non se seguirán producindo, pero que bueno, que pero un seguimento, claro, é unha forma justamente de que non se volvan a dar estos casos, estos ou outros. Vale, pois eso, falarei con Ana Anta para que se desplace por aí, que se interese un poquinho como está ese tema, e máis como están, que poida ver como están sendo atendidos os usuarios. En ao cabo están no noso concello. Sobre as beirarrúas na Baiuca, díxosenos no pleno do mes de marzo que a COPTOP tiña un proxecto e que o delegado provincial estaba mirando de sacalo adiante. Pódese nos informar sobre o proxecto, se vai para adiante, está parado, vai para atrás? O proxecto vai para adiante. O problema é que este ano non había sí, pero que penso que no 2019 xa non digo antes das eleccións, porque posiblemente para a elección que nos interesaría nos que fose antes das eleccións, por moitos motivos, a parte da seguridade dos usuarios, por outros motivos, pero o asunto é que se fagan. Entonces, estamos presionando para que non se que se fagan, non sei canto antes. Vale, por moitos motivos. Pero este ano estou falando que a conselleira é que non tiñan agora unha partida para facer frente a esa mesma, que sería moita inversión, pero non hai tempo que se están pedindo. Sí, non, sabémolo. Bueno, durante o ano 2019 logo veremos. Sí, expanse. Senón seguiremos. Non. Tanto se estemos aquí ou non estemos aquí. Da igual, non mandamos ya recados. Pedir hai que pedir igual. Claro. Vale. Sobre a Casa do Maior, fixos algunha xestión do Concello para coller esas liñas de subvención? Que falamos no anterior pleno. Sí, toda a velocidade, todo, pero aquí realmente creo por parte de ese caso dos organismos ou da personas que tiñan que non houve ningún interés, ou sea, non houve ninguna solicitude de poñer en marcha ese tipo de iniciativas, vamos. Se nadie se interesou, eso non hai ningún interese tal, tampouco o Concello pensou nun centro de día. Esas iniciativas eran para particulares que quixesen facer a súa... Noutros concellos houve algún interés? Somos un concello raro ou... Somos un concello raro. Non, pregunto, que non se me toma mal, digo eu, se noutros... Ostras, tamén tomadelo todo mal, non? Noutros concellos, se houve algún interés neste proxecto, non o vía mal, eu... Se neste concello non hai, pero pregunto, noutros concellos sábese como funcionou? Que eu sepa que pero en Beda penso que non houve ninguna iniciativa, porque se nin Touro nin Vila de Cruces tampouco non houve ningún tipo de iniciativa neses nos concellos nos que máis relación temos nós a nivel de non houve ningún tipo de iniciativa nese senso. Sobre o programa de conciliación familiar do curso 2018-2019 tendes agora algunha información máis? A ver, Rosario xa me dou algunha información, pero non sei como está funcionando. Estamos validando, está desalvando a cabo o de a Ocioteca, que se fai en Campo Rapado. Sí. Iniciamos no mes de outubro o tema de madrugadores. Como funciona? Novembro xa deixamos paralizado, porque pagamos 500 euros por o servicio. 4,50 masivas. 5 nenos apuntados. O lunes non villa ningún. O martes, a maior parte do martes 2.
algún día a semana, o mércoles, pois un neno. Todo realmente así non pode manter un servicio de madrugadores. Rosario tamén que se iba a intentar facer por día saber se funcionaba. Pero nada, igual. Entre eso temos mando vos o que é a relación que nos pasaron de asistencia. Creo que eran 12, algo así. E algún día se non vai mirar. E veríades ver que dos 5 rapaces que forsen todos os días non houve ningún. O sea, realmente con mellor parte dos días non houve ningún rapaz, había a persona que tiña que atendelos, chegar aí pola mañán ás 8 da mañán e non vir ningún rapaz, pois realmente trataremos que parece que para o que ven si que hai vai haber máis rapaces que teña, o sea, que hai máis pais interesados en que para o que ven si que haxa, pois a ver si volve a sacar, pero de momento Vale, por a miña parte non hai máis preguntas. Bueno, eu teño dous rogos inicialmente. Un deles creo que insistente, persistente no tempo, é o de limpar as cunetas das pistas, porque agora coa auga encharcanse, digamos, cruzan as pistas e causan bastantes destrozos no que é o propio firme da pista e aparte poden causar algún tipo de dano para físico. E outro rogo é sobre unha pista que vai desde Pousada hasta Donas, e a pista que estaba inicialmente plantexada para asfaltado no pós-2018, que iba de Corral hasta Supazo, pero agora, digamos que aproveitando o tema da construcción digamos, do centro de turismo rural de Donas e do centro vitivinícola que teóricamente se vai facer en Pousada, pois o máis lóxico sería que se aglomere esa pista desde Pousada hasta Donas toda, que se anche e que se señalice esa pista, porque digamos que é un pulo para esa zona e aparte é unha zona que moita xente de Vedra, de Ponteulla, digamos, entra o noso concello por esa zona. Entonces, aparte, como xa se está pois aglomerando a pista de Ponteledesma hasta Codeso, sería, digamos, un entronque nesa pista. Entonces eu creo que sería unha boa alternativa para un cambio ou para o próximo pozo. Eses son os dous rogos, e as cuestións son un poquinho máis que as do outro día. Unha delas, dúas tratan sobre dúas xuntanzas que tivo, unha co arzobispo de Compostela. Quería saber que temas se trataron, se alcanzou algún acordo. Non foron temas religiosos. Fomos si, eso sí, que vamos a ver, foi para falar da ampliación da cesión da Rectoral del Estedo para o que está usando como centro de interpretación do Pico Sacro. Entonces, realmente a administración pedíanos que para poder invertir aí habría que ter unha cesión durante máis anos, porque a cesión creo que acababa no 2028, non acababa no 2028, facíanos falta 25 anos. Entón, pidióse unha prórroga, o sea, un aumentar esa cesión. Pero aí pedíanos para esa nova cesión, a partir do 2028, pedíanos que se pagase un alquiler simbólico da mitad do salario mínimo interprofesional. Entonces, como ali a reunión foi para tratar esa cesión, é que sí, claro, entonces aquí o tema de pagar, pois que nos vamos, algo simbólico, pero non pois pagas un euro por a cesión todo 25 anos, pois unha cousa simbólica, pero o simbólico de a mitad do salario mínimo interprofesional. Entón, iso foi o que tratamos. E fomos protestos dicirlle que non nos parecía lógico que nos estás invertindo, estás allí mantendo unha casa en bo estado e tal, e ter que ir por aí para eso foi o que fomos a queixar. Entón, en principio, quedouse en que eso non iba a ser así, iba a ser unha cousa simbólica, a nivel de, pois eso, digamos, un euro, así, para que haxa, como se fose, realmente que haxa unha especie de alquiler.
Foi só ese tema. Só foi ese tema. Non nos confesamos, non sei, non me confesei nin... E agora... Algunhas é mellor que non as cedan, porque tal como están é mellor que non nos las cedan. Vanlles caer un montón todas. Por que sareba, despois que antes igual. No, xa. Porque creo que a de Oral está... A de Pousada tamén. Ainda de estar peor, a de Oural ha de estar peor. A de Pousada tamén está mal, a de Vigo, un desastre. Caen todas, sí, esas caen todas ao final. A de Lamas está ben. Sí, porque está se usando como... A de Oural non está, a de Oural de momento non está tan mal. Ten un tellado novo. É máis, non é tan bella como as outras, porque aparte a de Saúde xa fixeron os veciños. Entón xa é máis nova, xa ten o cura anterior meteulle ventanas de aluminio novas, realmente encargouse de tela un poquinho máis decente, porque non tamén se caía a cachos. Sí, é de Oural arreglose con un presuposto da Diputación, pero ahora... En Donas tamén hai... Sí, tamén está... Aquela que está a frente. Todas quedan cerca. Saían e xa van a misa. E a outra foi a xuntanza que tivo vostede máis San Juás co presidente da Diputación. Esa foi para pedir que nos fixesen as aceras e que enlazaban aquí o Forte onde está o campo da festa co tramo de aceras e máis depois de Codeso hacia arriba hasta por menos casi o cruce de onde se entra hacia a residencia. Levamos un proxecto redactado tal, que deixamos de para que tal, pero eso, en principio, había un compromiso de palabra de facelo, de aprobalo, igual que o do Entronco sí que está aprobado, está tal, pero por un problema que tuvo a empresa, que era a Ponciononeta que tiña adjudicada, o presidente tuvo aí unha deixadez en canto a firmar un requerimento á propia empresa, pois esa obra está aí paralizada. Agora adjudicaron ya as excavaciones Candal, e parece que se van facer, vai executar todo o que é o enlace aquí de frente. E outra seguimos, pedindo outra entrevista ao presidente para volver a insistir no tema das aceras. Foi o que tratamos con o presidente. A parte de que agora fixeron aquí ese cacho de riago antideslizante, pero non o pintaron, entón tamén agora mesmo está bastante perigoso porque non se ve, de noite está bastante perigoso porque non pinta, botaron esa capiña de asfalto, pero non pintaron. Entonces xa falamos para ir co ingeniero que leva esa carretera, que a ver, que tiñen que agilizar un poquinho esas cosas, aparte de facer un churro que fixeron aí, non era para facer unha senda pionera, pero a senda pionera é hacia baixo, desde Feal hasta Codeso, non? No. El Codeso é desde a carretera general hasta a oficina onde se entra para a residencia, que sale de Suso. No Forte era desde o campo da festa anda cerca as aceras de Boqueixón. De Boqueixón. Eu tiña idea. Non, porque é que eles, vamos a ver, o presidente dixenos que realmente eles o que priorizaban era zona onde había máis poboación, onde comunicaba máis poboación. Entón, claro, por mira, non, daqui hasta o Forte realmente non hai ninguna casa, hai moita xente paseando, pero entón habrá que facela por baixo, por menos o cacho que vai hasta Boqueixón, que Boqueixón co Forte que tea todo máis ou menos un poquinho ben enlazado. Outra é sobre a ruta de tapas deste ano. Cantos locais están inscritos este ano? 6. E que os anos previos eran 11, 12 locais? Máis insistencia que cruz con eles para que irlle a todos os lados para insistirlle e tal. Creo que moitas veces non valoran, por un lado, creo que non valoran o que se trata de facer para mover un poquinho, dar un poquinho máis de pulo a estos locales. Agora, este ano xa Pepe non entra, e tamén era un poquinho que movía un poquinho, daballe un poquinho máis de ánimo a todos, pero este ano xa ao estar pechado o seu bar, pois tamén xa non entra. Os bares que viñeron de novo, abriron recientemente un ali en Sergude,
E aquí o imprevisto é o que está en Sergude, xa non participaba cando estaba en Teo, xa non entraba nas rutas das tablas que facían Teo, xa non era un dos conventos. Dixo que este ano tampouco non me interesaba. O barrio da zona de arriba, o do Nervioso, que tamén o hai pouco, dixo que tampouco non... E despois o Badía tampouco, xa non entrou, non sei se entrou un ano, me parece. O Feitiço tamén entraron un ano tamén, pero tampouco non... O Latino dixo que tampouco non... Entón, quedanos os de Sergude, máis os do Lesteu que tamén quixeron entrar. Non hai moitos... Vamos, vales temos moitos, pero hai moitos que non... O Portugal do Rodinho nunca entrou, non interesa. Xa non os amigos dixo que tampouco non quería. O Záramo xa non... Vai, tal. Entón entraron o de Castro, Pentevindo, o Vikingo, 26, a Barreira e máis o Gran Hotel, o Vía da Plata. Bueno. Cuarta, na revista municipal do 2016 recolleuse unha primeira fase a digitalización dos libros de actas do Concello dende 1847. Era unha primeira fase, que creo que foron sobre 4.000 euros, unha cousa así. Teñen pensado facer máis fases neste punto? Digitalizar todo. Sí, non, uns cuantos. Os outros non, porque non sacaron máis unha línea de subvencións. Eso hasta o ano 2000, cando empezamos a ver electrónicamente, a 2018. Sí. Desde ese ano desos que se fixeron hasta 2018, cando salgan, podría ser bibliotecar, non? Pero as últimas actas están todas xa subidas na rede. De cantos anos hai que podemos ver? As actas están subidas desde 2000 e pico, 2010, 2000... No, sí. Si xa hai moito. Únicamente o libro de actas electrónico é desde 2018. Xa, pero as actas que están subidas, están montadas na página web do Concello, xa en PDFs desde hai moitos anos. Pois desde habrá 20 anos, que antes levabas un libro Claramente digitalizar os anteriores, os que están desde que están xa en PDFs subidos á rede, xeralmente, ou sea, subidos á página xa están digitalizados. Como? Cantos anos están ese... Pois polo que consta ali, que eu non estiven vendo todo, o que consta ali a digitalización dos libros de actas do Concello dende 1847. Dende 1847. Eso fixerase non sei hasta que ano, non consta o ano. Moi pouco, sí, é certo, pero... A parte están moi mal, a digitalización están nos arquivos TF folla por folla. Cando digitalizas algo, ten que ser algo que ti entres nun sitio e busques e tal, o sea, está escaneado, eu os 4.000 euros facía ese traballo e 7 veces máis que ese traballo, Non é que me gustan os cartos, é que vexo que aquí todo o día os tima. Sí, porque realmente se faz parece que son empresas de timo da estampita, é verdade. Non, paga a pena no sentido de que hai moitos documentos xa do antes de 1800, hai moitos documentos que se perderon xa no Concello, entonces desde ese punto de vista si paga a pena. Pero digo, é incomodísimo, eu estuve co disco duro ese onde digitalizaron e é incomodísimo, porque están folla a folla, con unha relación de números que non sabes o que tes que abrir todas as follas para saber o que teñe, eso non é digitalizar. Eso é escanear. Aparte estaban en formato, non tiñan nin OCRs pasados nin nada, estaban en formato foto, son fotos de... A mí chamou moitísima atención xa cando os viran. En canto ao premio Parabéns, estive lendo nas últimas actas da Xunta de Goberno que se subdivideu en 3 lotes. O último lote, creo que o terceiro, quedou deserto. Entón, isto que significa? Que
Nenhuma empresa se comprometiu a facelo no plazo que nos facía para facelo, que había un plazo para executalo. Entón, todas as empresas daban un período de explicación máis que se pasaban do prazo límite marcado. Exactamente. Entonces, e isto vaise propoñer despois que se faga... Vamos a tratar de facelo por adjudicación, o sea, por administración. Contratar por carpintería a unha empresa, a viñería a outra empresa que espero... Digamos que se subdivide en partes. Exactamente, vamos máis, digámoslo así. E ten que ser feito antes de que finalice este mes? Sí, aplicaros hasta o 20 de decembro. Fais unha prórroga agora? Sí, solicitamos unha prórroga e todos darnos hasta o 20 de decembro para ver se para dar o rematado. Outra cuestión é sobre o vertedoiro da Peneliña, que lle comentara fai unhas datas. Sigue tendo aquelo... Pois fomos a retirar ali E que debe seguir a xente botando ali... Sigue con electrodomésticos... outros portugueses daqui, xa. Bueno, carallo, non va con unha chiva, que ali outra, que era monte, teñen os seus sitios, aquí non me importa. Que nada, ves o que nos veu, eu que di Antonio. Baixaron o camión e tiraron máis. Que teñen motor ao resto non te val parar. Facendo un bando donde se animara a xente a que chamara para que a denunciar os voluminosos e que non lles dé que non lles dé os electrodomésticos, os chatarreros. Facer un bando é que os electrodomésticos non se lle den aos chatarreros, que se chame o limpo, que se chama o Concello, donde xa que chamar, que se lles informe que hai recollida de voluminosos, ostras, que aproveiten tamén o que hai e que non que manteñamos o noso Concello un pouco máis limpo. Nos meses de verán, os mércoles á tarde, todos os mércoles de varios meses, o único que facían as persoas que estaban traballando pola tarde é recoller voluminosos nas casas. É que é unha labor moi importante, claro que sí. A ver, eu dou fe que foron limpar, pero, digamos, sacou... No, sí, hoxe volví a ver ali un congelador... Novos electrodomésticos que constantemente están levando. Así, ali, deixáronos ali no campo da festa da Oural, había ya unha neveo. Sí, ali, sí. Non, iso non nos foron recoller os nosos. Hombre, ahora mismo, non che podo dicir, pode ser que sí, estes días de atrás estaba, pero... Pode ser, sí, eu non che digo que non, que agora mismo non o sei, pero... Hai que comerlos e hai que vivir con eles e non sabe. No, pero é que realmente si a xente tamén si os ve a forma tamén de chamar a Guardia Civil. No, pero igual non, pero si a xente ve que son eses portugueses que andan por aquí, pues chamas a Guardia Civil, mira, estes señores foron os que fixeron eso, pues hai que darlle un... Tamén eu digo ali, oi, iso non collas que me fai falta, pero a noite non está o sol, máis rico. No, sí, eso xa sabemos que é verdad, pero eu creo que xo comentamos máis veces, quitar un bando, quitar algo, unha nota informativa, algo, donde se informe a xente de que chame para que, polo menos, evitábamos que os nosos veciños que lle deran os chatarreiros e que tiraran o lixo en calquera sitio. Por moito que lle chores. Bueno, fai unhas datas tamén link que recentemente a Xunta cedeulle ao noso Concello dúas parcelas coa finalidade de executar obras que nos sexan productivas a todos. Cales son esas dúas parcelas e que obras se pretenden facer? Dúas as últimas que nos dou a Xunta, vamos a ver, deronnos, ora ainda vou firmar mañán o que é esas cesións. Son dúas fincas en Campo Rapaz, en Oural. Unha é unha masa común que está ali en Villa da Paz, unha carballeira, que está fai esquina na pista que entra por arriba de Villa da Paz se pasa hacia Rebordaos, colla a izquierda, e onde acaba esa pista fai xusto esquina nesa é unha carballeira aí que sei que nos momentos se pediu para tratar de con cambiar por ali por outra, ali no campo da festa, ali onde se poñen xa, entón había todos, en principio vai esa finca é unha das que nos ceden, e outra que está aquí pegada de Santos, por a parte de atrás que dá
que dá a Peneliña, a Peneliña. É unha amiga estreita. Realmente vamos a ver, vais buscar pero no seu momento supoño que o caso da de arriba sei para que se había solicitado a outra, sí que non sei para que se solicitou a outra. É dicir, cédense, pero non saben para que. No, a ver, unha sei para outra non sei porque non sei porque o Concello solicitou que se realmente ali os usos que son para os usos do Banco de Terra, ali realmente para o Banco de Terra esa finca non ten moita utilidade. Entón, supoño que solicitaría para con algún fin, pero supoño que pero claro, o problema que ali é unha finca de terreno rústico e outra ten unha parte importante que é zona urbanizable. Outra cuestión, creen suficiente para atraer xente aos concellos de menos de 5.000 habitantes a bonificación anunciada pola Xunta de 10.800 euros para as persoas que teñen menos de 35 anos? Suficiente? Sí. Só iso. Só darlle 10.800 euros despois que veñan para o ámbito rural. É beneficioso, pero eso non é suficiente. Que lixe o periódico. Hai que informarse. Non, é unha medida que ben tamén ben, pero non é suficiente para que para a xente xoven se quede a vivir ou que veña para os concellos como a Evocation, é que cree a súa familia, evidentemente. Se vas a comprar, se queres comprar unha casa ou tal, pues, evidentemente é beneficioso, pero o cal non quita que haxa outras cousas, medidas que se deberían implementar. Para que a xente nova veña ao rural temos que ter comunicacións e internet. Senón, mal, e aínda así. Outra cuestión, en que punto está a creación do despacho de lotería en Lestedo? Despois das solicitudes que recibimos por parte de algúns interesados en Lestedo, tramitámoslle ao Organismo Nacional de Loterías por parte do Concello de interese en que se apertura ou que se autorice o que saquen a concurso a apertura dun centro, ou sea, deste tipo, dun despacho na zona del Lestedo. Non tivemos ninguna resposta por parte o que si sería interesante que se unisen máis establecementos da zona del Lestedo e presentar todos xuntos, pois cada un seu, pero todos xuntos ao mesmo tempo e mandar outra notificación, pero xa por parte con máis interesados no... Pero iso podese plantexar desde a alcaldía, non? Outra cuestión, fai uns meses aconteceu un accidente de tráfico no cruce do campo de fútbol que vai cara a Lestedo. Ali tiraron os paneis informativos, un muro. Sábese algo sobre ese tema? Sí, entón os seguros son os que teñen ahora mismo, tenemos que dar a orden de reaccionar todos o pertinente parte de accidente. Se enviou os presupuestos do que costaba, entón estamos esperando que nos den neste caso o ok para fazer, en que realmente vamos a ter que fazer, porque como normalmente as compañías sempre tardan bastante en dar os oks, van ter que facerse igual cargo dese sinistro. Entón vamos a facer esas reparacións que hai que facer e pois xa que as compañías que nos paguen indemnicio co que está nos presupuestos, evidentemente. E a última xa é sobre unha finca que hai en Pousada, que lle comentara, é a finca de Gondar de Pousada, que falleceu non fai moitas datas, pero que está un auténtico desastre. Entón eu sei que os herdeiros rexeitaron herencia. Entón hai que ver de quen é esa finca para que se poida tramitar un expediente e que se limpe. Se non a limpan eles... Non sabe quen é esa finca? Non sabe quen é esa finca? Era dun dos fillos. Non sei. Xa, bueno, pero pode ser do Estado. Non é do banco. Pois, se é do banco ou se é de quen sea, teñen que dar exemplo e limpala.
vámonos sempre o mismo. Claro, pero non pode ser. Pero a nivel de riba... Xa. Con isto imos poñer en marcha todos a identificar de quen é ahora mesmo esa propiedade e requerirlle para que ali fagan a limpieza. Se non a fan, pois temos que facer a nós o Concello subsidiariamente e pasarlle a conta. Pero nós temos que ver, vamos a ver, é do banco, sí, pero... Non che van a decir que non, que non. Pasa que ele está pouco a tomar aquí. Pasado ya completo. Un tema sí, pode tratar. Vamos a ver, cando se fixo unha homenaxe a neste caso este escritor que faleceu Rei Ballesteros, entonces por parte de aquí do noso portavoz plantexou o de nombralo fillo predilecto a título póstumo do Concello de Boqueixón. Entón, antes de tomar ninguna iniciativa, queremos saber si vos apoyaríades esa moción, evidentemente. Pues porque eu creo que é de recibo que si facemos que sea por unha medida que o sepades antes de que o plantexamos personalmente no próximo pleno, que se vai ser en decembro, se poñamos se leva a pleno. No Concello do PP se plantexarei como unha proposta do e por votar algo do PP danos máis problema. Unha proposta de alcaldía pode ser. Votamos a favor. Pero digo que nos dá, o sea, que porque sea a favor do Concello. A mí tamén me dixeron de presentar unha moción e non a presentamos. Bueno, pois propona o alcalde como o nome de todos os que fomos parte do pleno. Vale. Eso. Bueno, levantamos a decisión.